Humidades, goteiras e filtracións no seu interior e un estado xeral de abandono. Estas son as principais eivas que presentan actualmente os pabillóns polideportivos de Bealo, Abanqueiro, Santa Baia e Praia Xardín. Toda unha serie de problemas que provocan, ademais, que en ocasións non poidan empregarse, significando un grave prexuízo para os clubs que as usan a diario. Para o Partido Popular, a culpa desta situación ten o goberno municipal, que nos últimos anos non realizou neles labores de mantemento algún. A falta de mantenimento e a nula inversión en modernizalas nos últimos 4 anos de goberno socialista levounos á situación actual. Os pabillóns de Abanqueiro, Bealo, Santa Baia, Praia e Xardín están deixados da man de Deus. A súa situación é preocupante. E ao fin deste inverno podemos encontrarnos con unhas instalacións gravemente deterioradas e moitas delas arruinadas. O PP di recoller tamén o malestar de moitos clubs, pais e deportistas que se queixan do mal estado das instalacións. Por esta razón pídenlle ao equipo de goberno que coa máxima urxencia posible acometa un plan de actuacións para tratar de solucionar todos estes problemas e evitar así un deterioro maior das instalacións deportivas. Facémonos ecos das queixas de pais e deportistas que se ven directamente afectados por esta situación. Son os seus testemunhos os que forzan a urxencia de abordar este problema. Vídeos e fotos que nos trasladaron amosan a situación dos pabillóns que vimos a denunciar. Estas filtracións, goteiras e inundacións das últimas semanas non só poñen en peligro a seguridade dos usuarios pola posibilidade de sufrir lesións, senón que tamén están a danar as instalacións e afectando negativamente a calidade da experiencia deportiva dos nosos rapaces.